Seara acusa al Partido Popular de echar balones fuera en el tema de la ley de dependencia, que siempre han utilizado para atacar al Partido Socialista. E non se pode falar a lixeira dunha cuestión tan seria como a lei de dependencia. E non se pode decir que se van a cortar os plazos en 120 días e despois pasar 6 meses e non o fan. E non se poden decir que van a cobrar todos os grandes dependentes neste ano e que a final de ano van a estar cobrando todos e despois decir hoxe, en no mes de outubro, que non vai a ser posible, utilizando pola porta de atrás ao seu Grupo Parlamentario Popular. La diputada autonómica afirma que en la provincia hay todavía 2.550 personas sin valorar.